Divisa, Extremadura, Arraia, Baliza, Beira, Demarcación, División, Extrema, Limiar, Limite, Marca, Marxe, Raya, Separación, Marco. Aquí comeza unha nova edición do Marco, ese espazo do Galiportus dedicado só para aqueles sempre dispostos a atravesar para o lado da lá. Intrépido aventureiro, pouco amigo ou amiga de respectar as fronteiras establecidas, este é o teu espazo. Ola, ola, eu son Germán Esteve, do Germano á Portuguesa. Benvidos e benvidas a este novo episodio do Marco. Hoxe queremos coñecer unha realidade moi querida, a do galego do Bierzo, esa comarca de máis de 120.000 habitantes, administrativa e oficialmente castellano-leonesa, mais moi diferenciada da súa comunidade e provincia, e moi galega dende a Idade Media, polo menos en boa parte. Nesta segunda parte do Marco no Bierzo, tivemos o gusto de ter uns convidados, telefónicamente falamos con 4 persoas moi interesantes. Falamos con Héctor Silveiro, o membro da RAC para o Bierzo, o académico da RAC. Tamén falamos con Raúl Ochoa, da Asociación Fiandón Berciano. Conversamos con Xavier Lago, da Fala Ceibe do Bierzo. E por último tamén con Paco Macías sobre o seu activismo e futuro. Falamos con todos eles xa de seguido para completarmos unha boa radiografía do que é o galego e o galego do Bierzo. Moi ben, e continuamos aquí no Galiportus neste especial sobre o Marco, falando do Bierzo, falando do galego do Bierzo. Estamos xa con Héctor Silveiro, mitad, digamos, berciano, mitad maragato, tamén con moita actividade do lado galego, máis que, bueno, leva feito moito como docente e como traballador da cultura, membro da RAC dende 2004 como correspondente no Bierzo. Moi boas, Héctor. Moi boas. Un placer saudarte e terte aquí no Galiportus neste especial sobre o galego do Bierzo. Contanos un pouquiño como é o teu caso particular. Agora vamos un pouco ca situación máis profesional, máis como conecta a cuestión galega na túa persoa desde pequeno. Coméntanos un pouco. Bueno, eu nací en Vilafranca do Bierzo e, polo tanto, desde pequeno o escoitar galego é unha cousa habitual, non? Nas rúas, nos lugares, nos espazos públicos, pero tamén nos privados, non? E cando cheguei á escola, aínda que a miña familia era castelán falante, tiña, evidentemente, as miñas tías, avós e demais falaban galego e demais, resulta que me atopeime co conflito lingüístico de cheo, non? Ainda estábamos vivindo o franquismo, pois moitos compañeros meus eran galegofalantes e non falaban outra cousa, costaballes castigos, simplemente por acentuar mal, non? Decir estoamos e as cousas que non correspondían co castelán máis perfecto, non? A hora de ler ou de enunciar un problema. E aí atopeime co conflito e desde aí un pouco empecé a ter certa conciencia do que era o problema do galego no Bierzo. Logo empezamos a traballar sobre as tradicións propias do Bierzo. A festa dos Mallos, desde pequeno, foi tamén unha festa que se expresa en galego, non? No Maio Humano de Vilafranca é un maio moi curioso, moi particular, e que empezamos a vivilo desde moi pequenos. Demoslle continuidade porque estaba a piques de desaparecer. Foi tamén a primeira conciencia e aí, pois, logo nacería a Escola de Gaitas de Vilafranca, pois, con Marisa Cela, eu e outras persoas que fundamos esa escola de gaitas, pero que era máis que nada unha escola de conciencia, non? A que fomos madurando todo isto que estábamos vindo e vivindo nos últimos anos do franquismo e os principios da transición, que para nós non era ninguna transición, porque nós
lingüísticamente non fomos recoñecidos, como ben se sabe, non? Que fora da fronteira administrativa de Galicia, o galego foi unha cousa extraña, pero no noso entorno, no nosa contorno, na nosa infancia, o galego estaba presente por todos os lados, ¿no? En todas as ocasións. E iso foi un pouco a vivencia inicial que tuve co galego. E a partir de aí tamén foi madurando a miña conciencia colectiva, porque foi eso, xa digo, a través da escola de gaitas e ademais que fomos madurando pois a necesidade de afrontar pois unha defensa do galego no Bierzo. Supoño que un dos pasos aí tamén importantes é o momento en que decide a RAC, non, terte aí como parte importante, como correspondente da RAC, da Real Academia Galega no Bierzo. Bueno, coméntanos un pouquiño como foi ese momento tamén, en retrospectiva nestes 20 anos, como ten sido tamén o teu labor como membro da RAC no Bierzo? Sí, en principio, nós cando fomos recoñecidos, foi recoñecido un pouco o tema do galego exterior e demais, por parte de académicos como Paco Fernández Rey, Méndez Ferrín e outros, que foron conscientes desta cuestión, que viñamos organizando unhas xornadas do que eran as linguas e a cultura galega do exterior, do Bierzo, de Asturias, de León. A partir desas xornadas un pouco aí xa foi o contacto con o tema académico, e logo xa se consolidou eso, otorgando a min de unha forma moi algo que eu agradezo, pois ese recoñecemento do traballo que estábamos facendo en eses momentos, xa levábamos varias xornadas destas xornadas da cultura da lingua galega no Bierzo, realizadas en principio de unha forma colectiva, pero despois xa foi a propia Escola de Gaitas a que organizaba esas xornadas. Cando comenzan esas xornadas, Héctor? Esas xornadas foron nos anos 90. E continúan até hoxe? Non, despois houve un pequeno parón e empezaron, foi xusto no momento en que empezou o galego nas escolas do Bierzo, e no 2001, e aí a partir de aí tamén foi o recoñecemento do Día das Letras Galegas a Sarmiento. Aí estuvemos pelexando porque houvese un acto, como foi así, que a Academia se presentase no Bierzo e fixese un acto compartido con Pontevedra e Vilafranca. Estuveron compartindo esa celebración do Ano das Letras a Sarmiento, e a partir de aí organizamos a Comisión Cultural Martín Sarmiento con ese interese de facer posible pois que o galego fose medrando en sitios como a escola, e de feito, foi a implantación do galego nas escolas de unha forma optativa a partir do 2001. Foi en principio unha cousa moi puntual, un acordo feito por arriba, polas esferas. O propio Fraga Iribarne, Filgueira Valverde seguramente tivo algo que ver en esa cuestión, algo que, viña un pouco acorde a recoñecer e a facer que o Día das Letras Galegas fora Sarmiento, foi un pouco todo xunto, e, por tanto, o ano 2002 aí, en ese sentido, unha especie de antes e despois a nivel de recoñecemento do galego no Bierzo. Hasta ese momento vivía prácticamente relegado a un uso familiar, veciñal e pouco máis. Pero ao introducirse nas escolas, aínda que moi tarde, porque xa nos viñamos reclamando con tempo atrás, todos os anos 90 e demais, houve incluso iniciativas que tiraron atrás a propia educación provincial de León, de iniciativas, por exemplo, do Colexio de Vilafranca, dos mestres, intentar facer unha extraescolar de galego, porque sabían que ese é un dos problemas dos rapaces que viñan falando galego das aldeas a vila e que emudecían en canto entraban nas aulas. Ese recoñecemento chegou tarde, pero chegou, e foi un éxito, está sendo un éxito no sentido de que as familias manteñen eso. Agora deben ser ao redor de 1000 familias as que anualmente están matriculándose en centros de primaria e de secundaria do Bierzo.
É unha introducción do Falamos galego. Héctor, Vilafranca, Ponferrada principalmente, Sí, Vilafranca, Ponferrada, Cacabelos, Mm. as vilas así máis significativas, e despois centros de primaria que están esparcidos en sitios curiosos, sitios onde a mellor non estaba históricamente tan presente o galego, pero sí que hai un núcleo de galegos que foron unha especie de inmigración local e comarcal, ¿no? Que había cara a Ponferrada, cara a un núcleo máis habitado, pero que deixou as súas aldeas e, por tanto, viña falando galego, ¿no? Despois hai zonas galego-falantes que non teñen, non imparten galego. Hai contradicións, quer dizer, a implantación do galego e a introducción do galego é moi tímida, dase galego a terceiro como lingua vehicular en xeografía e historia, en dibuixo, pero non é galego propiamente o que se dá, senón que se introduce como asignatura en cuarto da ESO bacharelato. E xa digo, sempre de forma optativa. Optativa. Para máis inre, como Castela e León ten unha especie de currículum distinto ao que podría ser unha administración como a galega, que ten o galego introducido dunha forma evidentemente oficial e demais, pois pasan cosas como que o galego está desde hai 4 ou 5 anos, un pouco máis, se está dando foras do horario lectivo, casi como unha extraescolar, ¿no? En algúns centros, nos centros en Vilafranca e demais. O sea, que é un esforzo extra que teñen que facer os rapaces e rapazas que se apuntan a galego e que se o siguen facendo, pero que de todos os xeitos é unha cosa que non é unha normalidade máis, ¿no? De como se está facendo a cousa que parece que avanza, pero realmente con moitos atrancos, moitos obstáculos que bueno, habería que mellorar e evidentemente cambiar, ¿no? Nos, de feito, o que estamos reclamando nas escolas e nos institutos é que se introducese como unha materia máis, que teña un departamento e que sexa un horario lectivo normalizado, ¿no? Digamos que Héctor, que o Estatuto de Castela e León non contempla un trato preferencial ou un trato, digamos, pois con esa predisposición tamén nos casos como, bueno, pois como é a cuestión do galego no Bierzo limítrofe, non hai tamén moita receptividade do lado leonés, nunca houbo a unha, bueno, unha, digamos, oficialización real do galego no Bierzo? Claro, vamos a ver, oficialmente ven ese mandato veo dende o propio Parlamento Español, ¿no? Logo se toma a determinación de que hai que apoiar tamén o galego para non entrar en contradición co aprobado no Parlamento Español para esos territorios galegofalantes que non son administrativamente galegos, ¿no? A partir de aí Castela e León recoñece, bueno, que hai que fomentar e axudar e colaborar no tema do galego, por tanto se introduce o galego nas escolas, pero o recoñecemento é simplemente unha cuestión formal. É certo que non hai un conflicto e que eso serviu para que se xa recoñecido e prestixiado o galego, ¿no? Dentro do que o ámbito escolar e demais, pero eso non evita que haxa problemas e certo tratamento eso desigual con respecto ao que pode ser o castelán, por suposto, o inglés, en fin, esas cousas, ¿no? Que non debería ser unha lingua que tivese evidentemente un tratamento máis equitativo e dada a circunstancia de que, bueno, que hai unha poboación que se está perdendo falantes, ¿no? Como tal, debería haber outro tipo de dinámicas, ¿no? Que é onde estamos traballando as asociacións culturais e demais, pero non hai realmente un apoio oficial, serio, digamos, estruturado, ¿no? Planificado, etc. Como tamén reclamamos, ¿no? Reclamamos que o Consello Comarcal do Bierzo, o único que hai en Castela e León, que recoñece xa a singularidade do Bierzo dentro da comunidade, pois que teña tamén un departamento de política lingüística e que, así como existe tamén o leonés en unha gran parte do territorio berciano, que o galego teña bueno, pois un tratamento e unha planificación
traballo de dinamización, digamos, ¿no? De organización, que non existe. Como se está traballando a nivel cultural, Héctor? Que propostas, que novidades, que dinámicas hai? Comentas un pouco a Comisión Cultural Martín Sarmiento, comentabas tamén o teu labor xunto con Marisa, con quen tivemos o gusto de falar sobre un pouco aí desde a versión musical tamén cultural da Escola de Gaitas de Vilafranca. Como se está traballando tamén fora da escola? Bueno, pois nós traballamos, fundamentalmente a través das xornadas estas Martín Sarmiento, pois estamos intentando que haxa outros ámbitos da poboación, que non sexa exclusivamente o escolar ou o cultural, que se impliquen nesa dinamización, nesa normalización do uso. Evidentemente, o tema da prensa, o tema da editorial, de publicar. De feito, foi un revulsivo importantísimo o feito de que Juan Carlos Mestre, un premio nacional de poesía, ¿no? Pois editase un libro en galego, ¿no? Os 200 gramos de patacas tristes, que foi unha cousa recente e que, bueno, eso significa tamén que hai toda unha trayectoria literaria que acompaña ao feito da existencia do galego no Bierzo, ¿no? Histórica, que ven da Idade Media, que poderemos facer eso, un fío conductor ata o día de hoxe, e vemos que sigue existindo en pleno século XXI, pues eso, autores que se expresan, que escriben en galego, ¿no? Ese é un ámbito moi importante, porque sirve tamén para prestixiar e acompaña todo o que se está facendo nas escolas, pero tamén está a cuestión política, ¿no? Do Consello Comarcal, ¿no? Houve varios intentos, un intento fracasado na Veiga de Valcarce de facilitación do galego, houve incluso unha presión enorme para que ese acordo que se tomara nunha reunión de Concello que fora para atrás. Houve e hai a nivel de colaboración coas xornadas Sarmiento, concellos que colaboran, Corullón, Cacabelos, o propio Vilafranca, Balboa, a Veiga de Valcarce, en fin, concellos que veñen colaborando e que están implicados de alguma forma en crear dinámicas, actividades culturales en galego, que non teñen ningún problema, todo o contrario, que se suman a ese tipo de iniciativas. E logo está o Consello Comarcal, onde chegamos incluso no ano 2018, me parece que foi, no 2016, 18, baila a mí esa data ahora, facer un acordo por unanimidade de todos os representantes de distintos partidos políticos, por unanimidade asinaron un decálogo a favor do galego do Bierzo e de poñer e de crear novos espacios para o galego do Bierzo. E aí están traballos de toponimia, da recuperación toponímica, na que seguimos traballando. Estamos intentando co Consello Comarcal e co Política Lingüística de Galicia crear algo parecido a Toponimízate, esa campaña que hai de Galicia nomeada en Galicia, que se estenda ao Bierzo. Hai unha serie de trabas de carácter legal que temos que intentar salvar, e aí está o Consello Comarcal intentando. E estamos tamén intentando que haxa outro tipo de actividades que teña que ver con con dinamización con outros ámbitos culturais nos que haxa e que se poden expresar en galego, actividades como o Instituto de Estudios Bercianos ou con outras entidades que habitualmente non que se xan contrarios, pero que tiñan unha actividade que marxinaban un pouco a lingua para que vayan incorporando a lingua. De feito, houve xa varias actividades nas que isto se dá, non? De feito, o Instituto de Estudios Bercianos apoia sempre as xornadas Sarmiento, e aí está a celebración do Día Galego do Bierzo, o día 9 de marzo, que cando celebramos as xornadas e un traballo, sobre todo nas escolas, pero ao redor do galego, e o día no que naceu Sarmiento no Bierzo, e os premios Morales, que son premios de creación tamén literaria, juvenil e infantil, ¿no? E, bueno, os premios Morales, se sabes que o autor dos ensaios en dialecto berciano, Antonio Fernando Morales
un autor do 19, que un pouco anterior a Rosalía, pero que é un autor do Resurdimento. Pois fai que con eses 8.000 versos que compuso en galego, pois sexa un referente tamén moi potente para crear e dinamizar ao seu redor e da figura. De feito, reclamamos en varias ocasións a Academia que se recoñeza como Día das Letras Galegas a Antonio Fernández Morales. Estamos aí tamén. En varias ocasións se intentou, no 2011, coincidindo coa publicación, co 50 aniversario da publicación deses ensaios, ou tamén no 2017, que houve tamén unha exposición na que entidades galegas e bercianas estivemos traballando para, dinamizar ao redor da figura de Antonio Fernández Morales pois unha especie de congreso, ¿no? que houve sobre a súa figura, e aí tamén estuvo representacións políticas. O propio Instituto Leonés de Cultura tamén ven colaborando con actividades, ten editado incluso vídeos na rede e demais en galego, e cosas que se están facendo e que creemos que son interesantes, pero deberían de planificarse e ter unha estrutura un tanto, digamos, máis continuada e non tan puntual como ahora ven sendo. Que cada vez é menos puntual, porque vamos repetindo e facendo dunha forma consciente e constante, pero necesitamos sair da puntualidade e incluso, cambiar a dinámica do galego nas escolas, que hoxe ven sendo un pouco o momento da vanguarda ou o lugar de vanguarda de traballo do galego no IEF. Comentabas a figura de Morales, comenta tamén para os nosos ouvintes brevemente se che parece un pouco quen foi a importancia de Martín Sarmiento, a quen lle dedicades un pouco as xornadas. Martín Sarmiento é un home que ten unha dimensión importantísima en moitos ámbitos, pero sobre todo é pai das letras galegas e pai tamén da literatura contemporánea, porque el fixo como produto dunha viaxe, el viviu prácticamente toda a súa vida en Madrid, en unha celda, desde que se meteu monxe, cura, pois viviu en Madrid, pero a súa redescoberta de Galicia foi lenta, pero progresiva, pero alucinante, porque foi un traballo que fixo sobre todo a partir da viaxe de 1745 a Galicia, que estuvo casi un ano, e que viaxou e fixo unha recollida de datos, en principio de botánica, tamén de toponimia, e que empezou precisamente no territorio berciano, porque aí se sabía galego e, por tanto, aí empeza a tomar apuntamentos. E se introduce en Galicia, vai a Pontevedra coa súa familia, volve tamén polo Bierzo e marcha outra vez polo Bierzo. Pois todo ese proceso de máis de 9 meses que estuvo por Galicia deron lugar a unha obra que se chama as 1200 coplas dos galegos rústicos, ou as 1200 coplas, ou coplas, o coloquio das 1200 coplas, aí ten varios nomes. E é unha obra que, aínda que el non editou en vida, editouse precisamente na época do Resurdimento. Xoán Manuel Pintos, en Pontevedra, recuperouna e editouna, e foi modelo para Rosalía de Castro, para Curros Enríquez, para todos os poetas do Resurdimento. Modelo en canto a que a tradición oral era o punto de partida, que había que recuperar e imitar, e logo, todo tipo de elementos, como pode ser a ironía, a vertebración das voces populares, como protagonistas desa obra literaria, en fin, que vemos logo en Rosalía, que vemos, o sea, un autor moi importante. Que nacera esta obra dun proceso no que empeza no Bierzo, tamén é singular, e aí vemos unha conexión moi interesante. E finalmente, Héctor, antes comentabas a cuestión da toponimia. Como pode ser que aínda hoxe, en pleno 2024, percorramos o Bierzo e non vexamos polo menos unha toponimia dual, bilingüe, e unha sinaléctica na que se respete
o galego, digamos, como, por exemplo, pode pasar no País Vasco francés ou na parte catalana de Francia, ou, bueno, moitísimos exemplos de normativas bilingües, incluso co caso do euskera en moitos topónimos cando percorres Álava. Que pasou? Como chegamos a este punto de nin sequera respetar iso? Bueno, pois que seguimos de alguna forma no franquismo, estes son os coletazos do franquismo, porque isto coa democracia debería ser unha cousa prácticamente obrigada por lei, ¿no? Decir, bueno, hai que respetar os idiomas propios, hai que respetar as comunidades que falan de Teixeira e non Tejeira, ¿no? E cousas así, ¿no? Que hai que son moi frecuentes na toponimia do Bierzo, ¿no? Bueno, pois Teixeira, pois, estou falando un topónimo que todos os rapaces, que todos os avós, que todas as persoas que falan e din, bueno, vou a Teixeira, non din Tejeira nunca, que, bueno, aparece nun cartel, nun rótulo, sempre anunciando Tejeira, ¿no? Que está moitas veces pintado por encima, claro, normal, e cousas parecidas, ¿no? En fin, como isto hai moitas outras cousas, pero sí, a toponimia realmente é unha cousa realmente sangrante. E tamén hai que decir que hai outros moitos topónimos que, claro, aínda que queran traduciros ou non saben, ou non poden deturpalos, ¿no? O que sei, Vilela, ¿no? O que sei, outros moitos, ¿no? Que proxectos tes en mente para este 2024, para os anos que ven, con respecto á lingua e á cultura, Héctor? Como vai un pouquiño avanzar a cousa, ou como debería avanzar no Bierzo para unha maior normalización do galego? Que nos podes adiantar? Bueno, nós en principio vamos a seguir coas actividades que facemos habitualmente, estas jornadas, o Día do Galego, os premios Morales, pero tamén vamos ou imos intentar de alguna forma que estas iniciativas de toponimizar, de aparecer máis publicacións en galego, etc., sexan pois unha cousa habitual, ¿no? E marcalas, ¿no? Temos aí unha serie de iniciativas debaixo do brazo para ir plantexándoas, tanto a propia Academia Galega como a Política Lingüística de Galicia, como aos organismos do Bierzo e pode ser o Instituto de Estudos Bercianos ou o propio Consello Comarcal que están aí. E, bueno, tampouco quería deixar de alegrarme especialmente pola aparición dese milagro que foi o dicionario de Sara Rodríguez, o dicionario galego do Bierzo, que evidentemente marca tamén un antes e un despois, ¿no? E evidencia que todo o que se está facendo nas escolas, por exemplo, Sara naceu aí, deste tipo de iniciativas do galego nas escolas, ¿no? E aparte da súa vinculación co galego a nivel familiar, bueno, pues son cousas que se ven que teñen futuro e que son demostración de que o futuro do galego do Bierzo vai por aí, ¿no? De ir asentando ferramentas, actividades que teñen que ver co seu prestixio e co seu recoñecemento. Pois Héctor Silveiro, docente, traballador da cultura, incansable, membro da RA correspondente para o Bierzo, parabéns polo traballo, moita forza en todo o que ven, longa vida ao galego do Bierzo. Bueno, pois eso, moitas gracias, longa vida ao galego do Bierzo e moitas gracias por facernos un oco aí no vosso podcast. Moi ben, pois graciñas. Veña, chao. E temos outro convidado connosco neste especial do Galiportus, falando do galego do Bierzo, falando de lingua, de cultura, de fronteira, que moitas veces non é tal. Estamos aquí xa con Raúl Ochoa, membro da asociación Fiandón Berciano, xente nova traballando aí pola cultura e pola lingua galega en Valtuille de Arriba, pertiño de Vilafranca. Moi boas, Raúl, como estás? Moi boas, que tal? Ben. Un placer saudarte. Falábamos antes un pouco fora da antena que andabas un pouco liado, comentábamos, non, as complicacións que ten o mundo rural, para que despois digan que a xente nova non se sabe adaptar ao mundo rural.
Eso é bastantes máis complicacións das que queremos moitas veces. Sí. Contanos un pouco, Raúl, como é a túa traxectoria, digamos, a nivel un pouco persoal, académica, profesional, como, bueno, cal é o teu vínculo aí tamén co Bierzo e co galego? Pois, bueno, eu son de aquí do Bierzo, de sempre, nacín aquí e, bueno, e queremos estar aquí, por suposto, nun futuro, e peleamos tamén por iso. Eu nacín en San Andrés de Montejos, que pertenece ao Ayuntamiento de Ponferrada, e tamén por outra banda estou en Valtulla de Arriba, que tamén é o pueblo do meu pai, que é onde vivo agora, e, bueno, que estamos un pouco facendo as cousas máis culturais dende a asociación da que sou membro do Fiandón Berciano. Eu sempre intereseime bastante pola cultura, porque tamén un pouco inculcaron un pouco a cultura tradicional, sobre todo máis das labores agrícolas, todo o que ten relación un pouco co monte, co estas labores, bueno, tamén sempre gustoume moito preguntar a xente maior, porque tamén a xente maior, cando ven a alguén novo que interésase un pouco por estas cousas, pois tamén empeza a haber máis vínculos, bueno, teño eso dentro da miña cabeza dende ben pequeno, e despois relacionei un pouco cos meus estudios que fixenos en Madrid, que eu estudiei en Conservación e Restauración do Patrimonio Cultural na Complutense, e, bueno, un pouco ten que ver, aunque aí fora un pouco máis dedicado á parte de retablos, máis patrimonio material, eu interésame máis o patrimonio material que un pouco que facemos ca asociación. Na casa falabanche galego, a familia falouche galego, ou és un neofalante? Son un neofalante por unha parte, porque é verdade que como me inculcaron un pouco a tradición, pero non a parte da lingua, aunque sí que é verdade que créeme co vocabulario da zona e os nomes que se lle dan, pois a Peros de Labranza, a zonas, a toponimia, que é moi importante, entón sí que dende ben pequeno pois teño esa parte, pero sí que o de falar e de ter unhas conversacións cos meus padres, ca parte sobre todo do meu padre, que é a máis galego falante, non, a parte da miña avoa tamén, por ese lado, sí que escoitei sempre falar en galego, pero non directamente como lle pasa a moita xente que falamos aquí, sobre todo a xente que está aí ao redor da asociación, que temos oído moi entrenado, pero non a lingua, por así decirlo. Contanos un pouco sobre a asociación, sobre ese Fiandón Berciano, Raúl, como nace, como xurde un pouco ese proxecto, cantos sodes, que facedes, que proxectos hai aí? Pois a asociación antes da asociación, o que fixemos foi un blog no que queríamos depositar un pouco as inquietudes que tíamos, porque coincidía que outros dous amigos e máis eu estábamos en Madrid, era un pouco esa morriña que temos sempre de cando estamos fora de falar da terra, e un pouco xurdiu así o blog de depositar cada uno na súa disciplina, e despois foi incorporándose xente, e, bueno, no que estamos no núcleo, por así decirlo, do Fiandón, estamos Bruno Bodelón, Lucía Suárez e máis eu. Un pouco, despois, queríamos ese tema de, bueno, iba a xente interesándose un pouco, sobre todo na parte do blog de escribir, de moitas disciplinas, un pouco tamén dos paxaros de aquí da zona, un pouco da natureza, máis ben da política, da fala, de moitas cousas. Esa era unha parte importante que despois decidimos desvirtualizarnos un pouco e xa empezar a facer eventos na sede da asociación, que está aquí en Valtulla de Arriba, que a Junta Vecinal deixounos unha parte da escola e fixemos aí a sede, que convertímola nunha cantina, un pouco tamén como núcleo donde reunirse e demais, e facemos aí todos os eventos, que tamén empezou sobre todo ca recuperación do entroido daqui de Valtulle, que, bueno, facíase, bueno, levaba sin facerse dende hai 50 anos. Caramba. Que, bueno, sí, levaba, pero, bueno, ainda había xente viva que podía falarnos como era, entre eles meu pai tamén, que sempre me falou que acordábase desde pequeno
como era cando se deixou de facer, recuperámola. Ese foi quizá o primeiro evento da asociación no que participamos e tamén dimos un pouco a conocer as inquietudes que temos. Falasme antes da pandemia ou despois, nestes últimos anos? Antes da pandemia, en realidad, o primeiro artículo do blog, se non recordo mal, foi en 2018. E despois sí que constituímos a asociación en 2020, pois en outubro, máis ou menos, porque foi como o paso da pandemia de querer realizar cousas para xuntarse e foi onde decidimos un pouco legalizar a situación. Cantos sodes, cal é o perfil da xente da asociación, Raúl? Pois perfil sobre todo de xente que, bueno, aquí sempre decimos, sobre todo cando estamos fora, que somos unos locos do Bierzo, e sempre falamos a xente, os amigos que conocemos fora, toda a xente que conocemos fora do Bierzo, e o perfil é eso, amor polo Bierzo e tamén por intentar conservar as cousas. Por desgracia, moitas ya perderonse os anos, e cando se nos van os vellos, pois xa deixamos de ter esas cousas, pero tamén o perfil de xente é un pouco xente tamén de fora, porque, por sorte, síguenos moita xente que non é do Bierzo, pero sí que, ao final, a xuventude temos as mesmas inquietudes en todas as terras do Estado, por así decirlo. Entonces, é o mismo, acceso á vivienda, un pouco, pois, o ocio, que non sexa eso de bares simplemente, sino que hai algo máis como rescatar a cultura e pasalo ben e aprender da terra. O perfil é moi amplio, pero sobre todo xente que un pouco que se preocupa por que isto tire adiante e por un futuro un pouco máis que teña que ver ca terra. Por onde ven esa palabra, comentábasme antes, non? Fiandón, filandón, aí ca doble variante tamén asturleonesa, de onde ven un pouquiño esa palabra? Contanos aí a etimoloxía, Raúl. Pois o fiandón é a palabra que dábase a reunións que facían, sobre todo as mulleres, un pouco de fiar alá, sobre todo, que utilizamos os dous nomes, o filandón da variante asturionés e o fiandón da galega, porque como estamos no Bierzo, temos esas dúas vertientes da lingua, aunque pola nosa parte tiramos máis o galego porque é a que máis se falaba aquí nesta zona. Eran esas reunións que facíase sobre todo nos meses de inverno, cando xuntábanse para fiar alá e, bueno, para facer outros traballos, e sobre todo como núcleo e como eixe vertebrador da transmisión oral, que é o máis importante e que agora, por desgraza, que non a temos tanto como nos gustaría, vamos. Entonces, un pouco a asociación, como naceu o blog en Madrid, como decíamos, cando quedábamos para falar, e moitas veces traballar xuntos e facer traballos cada un da súa carreira, pois estabas traballando un pouco co ordenador na mesa e, sin embargo, estábamos falando. E un pouco tamén a traer a modernidade a esencia do filandón, que é traballar cada uno no seu, mentras hai como un diálogo en común. Sodes aí un grupiño entón de xente moi implicada. Decíasme tamén fora da antena que este fin de semana estiverades por Balboa. Sodes xa unha referencia na zona, é dicir, o fiandón está sendo xa recoñecido e coñecido por xente de Vilafranca, da propia Ponferrada. Notades que hai aí unhas sinerxias positivas? Sí, eu creo que sí, tamén serve moito o que nos movemos tanto por redes como tamén en medios. Tivemos a sorte de aquí en Radio Bierzo, na cadena SER, de ter unha sección que este ano tuvimos que deixala un pouco porque non coincidíamos horarios laborais de uns e outros que facíamos o programa, e tiña repercusión tamén en algún periódico, algún artículo algunha vez. Eu creo que sí que somos referencia porque, sobre todo, cando vamos a eventos, hai xente que nos invita a ir ou que queren que vayamos, como nos falan e nos preguntan, e sí que cando vas por aí moita xente te para ou te escoita a voz, dice, ti saíche na radio e tal, e como de xuventude que se preocupa un pouco pola terra, por mantener as tradicións, sí que creo que aí estamos presentes nese sector, verdade. Que proxectos tendes para este 2024, Raúl? Tendes prevista algunha xornada, algún festival,
algún evento musical, cultural, conferencia, encontro, festa, que hai por aí? Sí, bueno, temos varias cousas que por sorte están xa establecidas dende varios anos, que, bueno, a máis próxima, se non hai novedades, que igual si que hai algún encontro máis pequeno, como temos uns encontros que se dan, que se chamanse Concello Abierto, que un pouco esas reunións de persoas, bueno, xuventude prácticamente a maioría, de falar un pouco do estado social, do estado político, económico e tal, son como máis pequenas reunións, pero eventos grandes ao público temos máis próximo o Valtulle Clásica, que son uns concertos que facemos de música clásica na igrexa de aquí de Valtulle, que este vai ser o 6º ano, que o facemos sobre todo con músicos que estudiaron aquí no Conservatorio de Ponferrada e que están fora, hai xente que está en Berlín, hai xente que acaba de vir de Nova York agora, que tocan. É unha maravilla porque moitas veces é a única maneira que os seus familiares ou amigos ten a oportunidade de escoitalos tocar. Este vai ser, despois faremos unha cata de viño, unha cata dirigida de viño despois do concerto aí no Sagrado da Igrexa. Ese é o máis próximo. Despois temos tamén xa está de varios anos a festa da vendima, que cando terminamos de vendimar aquí no Bierzo a vendima é moi importante, sobre todo nesta zona de Valtuille, do Bierzo Bajo, da olla do Bierzo, que chamase. O viño é moi importante, entonces unha festa para celebrar un pouco o fin da colleita e unirse todos antes de empezar o inverno. Eso é o que máis, e despois xa o entroido, por suposto. Eso tamén este vai ser o 5º ano tamén que o facemos. O entroido que recuperámolo, eso, levaba 50 anos en facerse, é moi importante porque ven cada vez máis xente e sobre todo moi respetuosos ca tradición e cada vez máis involucrados co tema de vestirse de entroido, un pouco do que rodea todo eso. Tamén facemos uns talleres de máscaras para que a xente poda, un mes antes facemos uns talleres. Hai máscara típica, Raúl, hai traxe, recuperastes un pouquiño a personaxe do entroido de Valtuille? Aquí en Valtuille non había traxe, o que me dixo a xente maior, non había traxe concreto, pero sí que a figura principal é o entroido, que era un home de palla que decían que se facía de 8 metros incluso, de palla de centeo, e facíase un xuizo. Entón había que presentar aí uns alegatos en contra, outros a favor. Aí estaba un pouco a sátira, a crítica social e a creatividade de cada persoa. Esa era a figura principal. Despois, claro, metíaselle lume e agora facémolo, como non hai palla de centeo, facémolo con xestas, porque é o que abunda, claro. Como é, se é que hai a conexión ca xente da Galicia administrativa, con esas xentiñas do outro lado de Pedrafita? Tendes algún tipo de conexión ou simplemente a vosa referencia sempre é o Bierzo? Pois, conexión pouca. A verdade é que tamén a fronteira un pouco máis orográfica tamén fai as súas nestas ocasións, pero sí que é verdade que cada uno por su lado e tamén ca asociación sí que temos a xente así como un pouco atomizada, non colectivos, pero sí que xente que está aí en Galicia e que temos bastante relación, pero quizá todo é un pouco centrado aquí no Bierzo porque tamén é o que máis abarcamos, o que temos máis cerca e tamén é máis que ao final somos unha asociación sin ánimo de lucro e temos as nosas dificultades a hora de... Porque, por exemplo, nós non pedimos subvencións, nin que é toda autogestión, que por unha parte é o que conseguimos da cantina cando facemos os eventos, e por outra, camisetas que facemos con mensaxes aí, diseños de camisetas, que por sorte estánse vendendo moi ben, é un pouco eso, que temos os nosos límites, neste caso administrativos, claro. E finalmente, estes días que tivemos o gusto de falar con moita xente, bueno, pois moi involucrada como a vos na cuestión do galego do Bierzo, a cuestión cultural, educativa, social, todo o mundo, pois, a maioría dos nosos entrevistados é xente que xa vai tendo uns anos e teñen todos, bueno, pois, grandes expectativas en que siga habendo, pois, xente como a vos, como a xentiña do Fiandón aí,
pois entregados un pouco á causa. Non sei se sentides algo de presión ou responsabilidade de tirar un pouco do carro despois destas décadas nas que foron outros os que levaron este papel adiante. Sí, un pouco sí, falando, por exemplo, con Marisa, que tamén falache, pois temos unha relación aí moi boa, a Escola de Gaitas de Villafranca, sobre todo, un pouco sí, porque sempre nos din que recordamos un pouco a eles cando empezaban con estas cousas. E claro, xa van tendo unha edad, depositan un pouco esas cousas e tamén alegra, non sei, verse que disfrutan cando facemos cousas deste tipo, e un pouco tamén nos apoiamos porque eles fixeron unha labor excelente na recollida, sobre todo de cancións, de música e de tantas cosas da tradición oral que nós tamén moitas veces utilizamos e decimos que é importantísimo toda esa xente que quedou tamén un pouco aí no anonimato, que dedicouse cada uno no seu pueblo a recoller estas cousas e que por desgracia igual tampouco tiveron a difusión e a puesta en valor que merecían, e agora estamos como nesa segunda era de intentar rescatar todas esas cosas que se colleron, porque claro, non podemos ir ás fontes xa, porque esas fontes desapareceron, por desgracia. Entonces sí que intentamos ter unha boa sinergia ca xente que sí que se dedicou a isto, como pode ser a escola, intentar facer cosas xuntos para manter a lingua e as tradicións da zona e a cultura popular e, en definitiva, todo o patrimonio material que nos define, que é a nosa identidade. Pois, finalmente, Raúl, recórdanos como podemos seguirvos, supoño que aí na web, nas redes. Sí, temos o blog, que é elfilandonberciano.com, despois en Instagram, @ofiandonberciano, en Twitter _filandón e despois en Facebook el Filandón Berciano. Podemos seguir calquera cousa, tamén o correo electrónico é elfilandonberciano2@gmail.com, que calquera cousa que queranos escribir e ponerse en contacto con nós, pois estamos encantados sempre de intentar falar con xente que al final é iso, falar nun fiandón, intentar facer cousas e traballar un pouco polo futuro. O galego digo que está presente en Instagram, non? O Fiandón. Sí, o Fiandón, en Instagram, sí. O Fiandón Berciano. Moi ben, Raúl, pois un placer, parabéns aí polo traballo. Comentábasme tamén que se che acumula o chollo, que tamén és pedáneo e tes aí labores de representación, non? Sí, estamos, que estes días tivemos un problema ca auga e, estamos un pouco intentando amañar as cousas, pero todo ben de momento. Pero creo que é importante outra cousa que tamén falamos así ás persoas que estamos na asociación e toda a xente que al final orbita na asociación, que é a importancia de que a xuventude tamén se involucre no que é a política local, máis local que al final a que está máis cerca, e o que máis cerca temos, é un pouco traer esas novas ideas e de un pouco de desarrollo e facer un pouco máis agradable a vida ás persoas. Todo o mundo ten unha casa no pueblo e demais, e tamén ter alicientes un pouco para ir a él, e que teña, nesa ocasión, o que fai a nosa asociación un pouco é apoiar ese ocio que falta tamén no medio rural e que é tan importante un pouco nos meses de inverno, sobre todo que non hai actividades donde pasar o tempo. Claro. Moi ben, pois Raúl Ochoa, o dito, parabéns, moita forza e até cando nos vexamos, até a próxima. Un saúdo. Un saúdo, moitas grazas por contar con nós. Chao. Ben, pois aquí continuamos no Galiportus, neste espazo do Marco, falando de cuestións de fronteira. Estamos, como non, falando do Bierzo, e estamos xa co noso seguinte convidado. Trátase de Xavier Lago, escritor, licenciado en Historia, funcionario en Castela e León e que forma parte do colectivo Falaceibe do Bierzo. Moi boas, Xavier. Hola, boas tardes. Xavier Lago es de Ponferrada, verdade? Original?
Efectivamente, de nacemento na capital do Bierzo, Ponferrada. Moi ben. Contanos un pouco, desde a túa perspectiva máis persoal, como vas descubrindo un pouco, a familia era galego falante, como che vai tocando a cuestión do galego aí como berciano xa desde cativo? Efectivamente. Ben, eu o primeiro que teño que dicir é que son neofalante. A miña relación co galego ven da miña familia, que é natural parte dela de Vilafranca do Bierzo, zona galego falante, e polo tanto os meus avós falaban galego, os meus pais xa non falaban tanto, educaronme en castelán e eu, pois, digamos, na adolescencia tomei conciencia de que, ben, pois, existía unha lingua dentro da miña familia, existía un léxico, e fui tomando conciencia de que, ben, pois o Bierzo estaba en zona galegofalante. Que pasaba con esta lingua que estaba totalmente desprestixiada a nivel social e a nivel institucional? E ben, pois fui tomando conciencia, contactando con outra xente do Bierzo que tamén estaba traballando no tema da defensa da lingua, e así comezou este longo proceso vital, non? Contanos un pouco, Xavier, interésanos moito a túa visión como historiador, para que nos estea a ouvir desde diferentes puntos da península, fora, que temos ouvintes de todos os lados, de onde ven esta diferenciación do Bierzo? Onde parte este recoñecemento histórico que chega ao punto de que hoxe falemos como digamos, unha comarca tan especial dentro do marco castelán, leonés, galego, aí no cruce de camiños? Sí. Ben, pois como historiador estamos sempre intentando estudiar este tema con numerosas pescudas a nivel histórico, sobre todo na documentación. Por suposto, sigo os meus compañeiros filólogos, que son os que están traballando agora máis nese tema. Por que se refire ao tema histórico, podemos dicir que hai unha abundante documentación de tipo medieval nos mosteiros bercianos, onde eu mesmo, calqueira que queira, pode atopar numerosos documentos de finais da Idade Media que están escritos en galego, ou galego da época, por suposto. Entón, aí xa se demostra unha clara vinculación entre o Bierzo e Galiza. Aquí no Bierzo había numerosos mosteiros bercianos, propiamente bercianos, sobre todo os Carracedo e a Veiga de Espinareda, pero tamén había posesións de mosteiros galegos, Meira e Samos. Pero tamén hai que dicir que había influencias dos obispados galegos, como é o tema de todo o Valdevalcarce, que dependía do obispado de Lugo. E tamén Catabelos, por exemplo, pertencía durante moito tempo ao arzobispado de Santiago. Como vemos, e logo non pode faltar, sobre todo a influencia que tivo toda a familia Conde de Lemos no século XV, que tiña aquí posesións como as tiña tamén en Monforte de Lemos, non? Non quere dicir que estes grandes señores falaran galego nin defenderan o galego, pero todos os seus vasallos que traía de Galiza e os propios que tiña aquí desenvolvíanse na falas de seguro en galego, non? Estas son, por suposto, que pasou nos séculos escuros? Bueno, pois esas relacións económicas lóxicas entre Galiza e o Bierzo continuaron con total normalidade en galego, a pesar de que tras a derrota do Conde de Lemos en 1486, que foi derrotado polos reis católicos aquí no Bierzo, pois claro, o Bierzo pasou a depender de León claramente. E claro, que pasou a partir desa data? Pois que comezaron a chegar oficiais dependentes dos reis católicos, dende os correxidores reais, ata os recadadores de impostos, ata os rexidores dos concellos bercianos máis importantes das vilas, que falaban castelán, e comezou a castelanización. Ben,
non vou seguir porque senón xa tomo todo o tempo da entrevista, non? Si come unha vez que falas da Idade Media, hai un momento moi puntual e moi importante tamén, bueno, xa na entrada da modernidade no século XIX, digamos que hai un período no que o Bierzo é mesmo convertido nunha provincia na que por pouco tempo máis consiguen un pouco unir eses lazos a nivel administrativo tamén con Valdeorras, con parte da Cabreira, con Laciana. Mesmo houve unha proposta que parece que quería incluir dentro do Bierzo zonas de Quiroga, Trives e o Bolo. Sí. Eu coñezo moi ben ese tema, ben cos coñecementos que temos ata agora, porque a historia va cambiando coas novas investigacións, non? Pero sí, podo dicirche que efectivamente falas do trienio liberal 1821-23, onde pois producese a Revolución Liberal coa caída do antigo réximen señorial, e aquí no Bierzo, pois, bueno, no Bierzo non, concretamente en Madrid, nas Cortes de Madrid, recoñécese a chamada provincia de Vilafranca do Bierzo. Provincia de Vilafranca do Bierzo que estaba principalmente formada por por la zona, do Bierzo e Valdeorras, a comarca de Valdeorras. Aínda así, nos debates de fines de 1821, pois tamén quixeron incluir zona de Quiroga, zona da Veiga, zona do Bolo. Houve debates para incluir. Esas zonas non se incluíron finalmente. A que sí se incluiu en 1822 foi Laciana, que quedaba, como ben sabemos todos, onde nace o río Sil. De todas formas, permíteme dicir que, como eu coñezo ben a historia anterior do Bierzo, moitas veces fixámonos solamente neste período do trienio liberal do século XIX como a provincia de Vilafranca, pero eu teño estudiado abundantemente neste libro que teño comentado, el Bierzo provincial, que dende 1486, cando foi derrotado o conde de Lemos, que se rebelou contra os reis católicos, pois foi derrotado por os ditos reis católicos. Os reis católicos fixeron unha nova organización territorial do antigo señorío do conde de Lemos, do Rodrigo, conde de Lemos daquele entón. Entón, formaron unha provincia cos territorios que foron usurpados o conde de Lemos por parte de la coroa de Castela cos reis católicos. E formaron unha provincia baixo o mando do correxidor real, que era nomeado cada 2 ou cada 4 anos polos reis católicos. Esta provincia chamada do antigo réximen perdurou durante todo a idade moderna, século XVI, XVII e XVIII. Hai unha continuidade, por suposto, non vou dar máis datos para non aburrir a audiencia, pero esta provincia, claro, non ten nada que ver coa provincia liberal de Vilafranca do Bierzo, outra cousa, institucionalmente falando, ni tampouco ten que ver coas provincias actuais. Son épocas distintas con institucións claramente diferenciadas. Volvendo un pouquiño ao trienio liberal, por que o Bierzo non conservou ese carácter de provincia e por que foi disgregado en León e en Ourense? Sí, tamén está abundantemente estudado. Dentro dos políticos liberais había varias corrientes. Unha corrente era que comandaba o político Javier de Burgos. Este político era totalmente contrario a pervivencia de provincias pequenas, entre as que se incluían en ese trienio liberal as provincias de Vilafranca do Bierzo, Calatayud e Xátiva. Estas tres provincias constituídas en 1821 foron suprimidas definitivamente, por dicirlo así, cando este político Javier de Burgos tomou o poder como ministro en 1833. De todas formas, estas provincias xa tiñan desaparecido
cando en 1823 volveu o absolutismo ao poder e caeu o réxime liberal ante o exército absolutista dos 100.000 fillos de San Luis, que se chama, non? Por eso che digo, foi un tema de centralismo, porque e de reducir el gasto económico para un novo réxime político liberal. Pensaron que estas tres provincias, pola súa pequenez, había que eliminalas, e coa idea do aforro financeiro, pois foron eliminadas. E iso que nos debates que hubo para a súa formación, os políticos que debateron en 1821, pois tiñan claro que había que crear estas provincias, sobre todo a de Vilafranca do Bierzo, porque estaba nun territorio montañoso, completamente illado por razón das montañas, como ben sabemos, e tamén por as duras condicións climatolóxicas que pensaban os políticos que debían favorecer a formación de unha provincia e de unha mínima estructura administrativa. Comentas, Xavier, xa vindo un pouco cara ao presente, comentas, tes o libro este de El Bierzo Provincial, da túa autoría, e comentas nun artigo que tiven a opción de lerche un pouco a raíz da territorialidade cultural berciana, que nos estudos filolóxicos e sociolingüísticos o Bierzo non existe ante o protagonismo da provincia leonesa. En que momento a provincia leonesa adquire este protagonismo que vai deixando o Bierzo de lado? Sí. É curioso porque mira por onde nestes días concretamente o domingo pasado teño escrito un artigo neste caso en castelán porque está publicado en Diario de León, na sección de tribunas de Diario de León deste domingo pasado, no que falo de un pouco deste tema, do tema da centralidade administrativa e política de León capital, a provincia leonesa, que perxudica o Bierzo, non? Porque non sei se sabes, supoño que acabas de chegar ao Bierzo, pero aquí en la provincia de León hai unha polémica co tema de León, porque quere segregarse de Castela a León. Entón, pois ben, eu aproveitei facer este artigo para pedir tamén a descentralización da Deputación de León no noso Consello Comarcal, e sobre todo por mor da materia cultural e concretamente no tema do galego, porque non entendemos o Bierzo, no Bierzo, os galegofalantes, que cando hai xa que pedir algún tipo de axuda pública á Deputación de León para o tema do fomento do galego, haxa que pedir axuda a unha institución en León capital que está a máis de 100 kilómetros, a uns funcionarios e políticos que nin falan galego, nin teñen interese en protexer o galego, pero claro, que administran os cartos públicos. Ben, pero volvendo a túa pregunta, pois efectivamente, co tema da desaparición da provincia do Bierzo, de Vilafranca do Bierzo, e a inclusión na provincia de León en 1833, pois comezou un claro proceso de centralización na capital de Olesa, onde se estableceron pois dende ao goberno civil, ao hospital, aos museos. Falando de museos, leváronse cousas dos mosteiros bercianos, toda a documentación foi para o Madrid, leváronse tamén o arquivo provincial de León, pois as esculturas dos mosteiros bercianos, nos no Bierzo estamos reclamando algunha escultura que se levaron de Vilafranca. E tamén, por exemplo, unha información moi interesante para o estudio da toponimia do Bierzo, como son os protocolos notariais que tiñan os concellos bercianos, foron todos destinados á capital leonesa. Cando nos queremos consultar esta documentación, todo malo. Bueno, a fin de contas, o que quero dicir é que se había no Bierzo algunha oportunidade de potenciar a nosa cultura, pois coa establecemento da provincia de León e a centralización en León capital,
pois foi todo unha pérdida de tempo, porque dende logo León non teñen ningún interese en protexer o galego, como ven, por pura lógica política se pode entender, porque non ten interese político para eles, e además en León bastante teñen con reivindicar a súa lingua leonesa, que está en un peor estado, moito peor estado que o tema do galego no Bierzo. E chegamos un pouco tamén a ese punto interesante do noso contacto. Formas parte do colectivo Fala Ceibe. Xavier, contanos un pouco que é este colectivo, que fai, que pretende, que accións reivindicativas leva a cabo, un pouquiño, coméntanos aí. Bueno, pues este colectivo naceu en el ano 1997. Vou darche un dato moi interesante do seu nacemento e que condiciona todo a dinámica reivindicativa ata a actualidade. Mira, en ese ano eu entereime no Bierzo de que nun instituto de Ponferrada, concretamente en el Instituto Álvaro de Mendaña, pois un grupo de alumnos pediron a ter a materia optativa de galego. Que pasou nese ano? Pois que a dirección do centro e a inspección educativa decidiron que non tiñan dereito a estudiar a materia optativa de galego. Ese foi o detonante para que un grupo de persoas, entre elas eu, pois decidimos crear este especial colectivo chamado Fala Ceibe e reivindicar ante as autoridades educativas do Bierzo pois iso, a materia voluntaria de galego. E podo dicirche que algo que parecía tan difícil nesa época, onde non se estudiaba galego en ningún centro educativo do Bierzo, pois despois de moito traballo reivindicativo, pois conseguimos que, curiosamente, nese centro non se conseguiu estudiar galego, pero sí en outros institutos de Ponferrada, é o que acontece hoxe mesmo. E non solamente iso, senón que tuvimos que contactar con partidos políticos, con instituciones asamblearias do Estado ou de Valladolid, concretamente as Cortes de Castela e León, para que aprobaran unha resolución política a favor do ensino voluntario do galego como era de xusticia, e nós tiñamos toda a legitimidade para reclamalo. Ben, eso se conseguiu, e a partir do ano 2000 xa bastantes centros educativos de distintos niveles educativos, tanto de Vilafranca, Cacabelos, Campo Naraya, Ponferrada, pois conseguiron, xa digo, no ano 2000, ir cada ano, cada curso, novo curso, ir medrando o estudo a execución do galego no Bierzo ata o día de hoxe. O tema é que Fala Ceibe, cando conseguiu iso, pois pensamos que habería que facer outro tipo de cousas. Que cousiñas? Pois o recoñecemento da lingua galega nunha norma legal, concretamente no Estatuto de Autonomía de Castela e León. Iso é moi importante. Dende logo que no Estatuto de Autonomía de Castela e León, pois non é que se recoñezan dereitos lingüísticos, como pode ser o galego de Galiza, non. Pero ese recoñecemento ten servido para moito. E tamén temos aproveitado algunha outra reforma do propio Estatuto de Autonomía de Castela e León para facer a demanda de cooficialidade do galego. Por suposto, fracasamos. Sí. Non están os políticos para conceder a cooficialidade, pero aí estamos. Son multitude de cosas que temos feito desde o día da lingua galega no Bierzo, que agora xa non facemos porque hai outros grupos que o fan, como pode ser a Escola de Gaitas de Vilafranca, con Astor Silveiro á cabeza, pero nós estamos facendo outro tipo de cousas. Xa comentei antes a micrófono pechado que nós, por exemplo, cando hai que defender de algún xeito a lingua galega por ataques por parte do leonesismo político, por políticos que pasan do galego, estou lembrando agora cando o Consello Comarcal do Bierzo, nós tamén levamos a iniciativa de que se recoñecera o galego
a posibilidade de uso administrativo do galego no Consello Comarcal do Bierzo, cousa que tamén fracasamos. Pero xa digo, a vida son fracasos e volta a guerra e así estamos con batallas, xa digo, moitas, temos defendido o galego do Bierzo tamén ante el Consello de Europa polo tema dos informes anuais que se fan sobre a situación das linguas en Europa e moitas cousas. Finalmente, Xavier, como desde Falaceibe, como vedes, supoño que teredes algunha reunión, que vos xuntaredes, que miraredes de facer novas propostas, novas apostas pola dignificación do galego, como vedes o presente e o futuro da lingua común? Bueno, pois podes entender que entendemos que todos que estamos traballando por o galego temos un grau de optimismo pois superior a moita xente, ¿no? Para estar aquí batallando, gastando os cartos e o tempo ceibe, pois hai que ter moito optimismo, e a verdade é que o temos. No Bierzo o temos, non sei outros como terán ese nivel de optimismo, pero nós o temos porque temos visto, aí están os resultados, que hai unha evolución positiva. A mí, máis que os éxitos de tipo, digamos, político, entre comiñas, como o recoñecemento do galego a nivel legal e todas estas cousas, a min o que máis valoro quizáis sexa o recoñecemento social. Porque, ao fin de cabo, o galego pode estar moi recoñecido a nivel de documentos políticos, pero se o pobo non o fala, de que vale iso? Ben, e como está a nivel sociolingüístico o galego? Ti que estás visitando o Bierzo, pois terás a túa idea. Eu vou darche a miña opinión. Eu creo que nestes anos de reivindicación de finais do século pasado, o tema do galego está mellorando. Era unha lingua totalmente desprestixiada, subvalorada totalmente a nivel, considerada como unha ruralidade, e agora xa se estudia en Ponferrada, se pode seguir perfectamente nun medio de comunicación tan importante como é a TVG, que nós tamén loitamos bastante, e recentemente, por certo, cando se perdeu o sinal da TVG no Bierzo, loitamos e, por certo, recuperamos o sinal. E logo tamén hai vou dicirche unha cousa persoal, é que nos reivindicamos moito na internet. Que pasa con internet? Pois na internet é moi importante porque está moitísima xente aí metida na internet, xente anónima, xente mocidade, por suposto, a maioría galegofalante. Estou falando da internet berciana, galegofalante. Pero que pasa con esta xente? Que esta xente está vendo as posibilidades que ten o galego de achegarse a Galiza, a cultura galega da Galiza, e non solamente eso, porque nós, como grupo, defendemos que o galego do Bierzo sirve tamén a través do portugués para ser unha lingua internacional. Hai que defender sempre a eficacia da lingua. E iso é o que estamos facendo. E penso, e se detecta, que sí, hai críticas ao galego, por suposto que siga habendo críticas de galego como hubo en todos os séculos pasados. E haberá, porque sempre haberá xente que pensa que o mellor é saber castelán e que o castelán e o inglés chega. Perfeito. Pero pode dicirche que a nivel xeral a xente está tomando unha conciencia positiva de admisión da lingua galega no Bierzo, das posibilidades que ten, a nivel personal, a nivel profesional, a nivel educativo, e, polo tanto, somos, eu e os meus compañeros somos optimistas e por iso estamos dando esta batalla, non? Moi ben, pois Xavier Lago, historiador, funcionario, escritor tamén de varios artigos dese libro El Bierzo Provincial, membro do colectivo Falaceibe. Un prazer, moitos parabéns por todas as accións reivindicativas que levades a cabo e por todo o que tendes loitado e ides loitar e seguir loitando polo galego. Non sei se queres algo máis para concluir. Bueno, pois sí, simplemente engadir, darche as gracias tamén. Quero agradecer á audiencia
e teña sempre, cando pensa no futuro galego, que hai uns territorios extremeiros, concretamente as comarcas de Onavia en Asturias, do Bierzo e da Alta Sanabria en Zamora, que ben, inda que oficialmente non sei se seremos galegos administrativos ou non, pero considerámonos galegos e que estamos loitando e que se o futuro galego pode estar pois quizáis cuestionado Galiza, podedes imaginar a situación que ten o Bierzo, oxalá poidamos contaxiarnos mutuamente das posibilidades do galego e contaxiarnos de optimismo. Pois ben, Xavier, unha aperta, graciñas. Até a próxima, obrigado. Vale, moitas grazas. Ben, pois aquí continuamos con máis convidados neste especial do Galiportus do Marco sobre o Bierzo. Estamos falando xa en directo con Paco Macías, editor de Edicións Positivas, natural do Lago de Carucedo, berciano e actualmente a cabalo entre o Bierzo e Compostela. Moi boas, Paco. Hola, que hai? Boas tardes. Un placer saudarte. Onde andas agora mesmo? Agora, neste momento, acabo de chegar precisamente do Bierzo e estou en Santiago. Aquí na Rúa Carretas, aquí pegado ao Verdoiro, no medio deste balbordo de peregrinos e outras pestes. Por que será que moitos dos bercianos cos que falamos moitas veces están a cabalo entre o Bierzo e a Galicia administrativa? Por que hai esa conexión tan continua, Paco? Bueno, me dá a impresión de que hai unha conexión entre a xente que ti contactaches, pero hai outros moitos que claro, hai outros moitos que se marcharon para Madrid, para León, e, bueno, tamén no pasado, tamén os entrevistados, creo, neste programa somos xente xa con certos anos, e antiguamente, pues, a Universidade de Santiago tiña moito atractivo para os bercianos. Primeiro porque, bueno, había carreiras en Santiago que non había nin en León, por exemplo. Entón, pues, Santiago tamén tiña unha comunicación por tren, non é que fora unha maravilla, pero moito mellor que a Oviedo, que era outra universidade que nos tocaba, e entón, por eso a xente... E Santiago sempre tivo un atractivo para toda a xente do noroeste, e aquí estamos, pero actualmente a xente nova xa non tomos, sí que hai por aquí bastantes, pero creo que se reparten tamén entre Valladolid, porque é a capital da comunidade toda, claro, e todo eso ao final tamén ten a súa importancia. Sí. Contanos un pouco a nivel particular cal é a túa experiencia co galego. Paco, comentas que és do Lago de Carucedo, a familia era galego falante. Contanos un pouco como é o teu nexo, o teu vínculo co idioma. Sí, bueno, o meu vínculo co idioma é dunha naturalidade, pois, como diría outro, unha naturalidade moi natural. No meu pobo non falamos todo galego, falábamos, agora xa, pois, empezaba a haber unhas fisuras aí entre a xente nova, pero cando eu nací e hasta que eu tiña 30 ou 40 anos falábamos todo galego. O único que falaba en castelán era o cura cando viña a dar misa, cada un día a semana, pero o resto éramos 100% galego falantes. Por tanto, é todo moi, o meu, digamos, a miña mergullar na lingua galega é natural. Temos falado, a verdade é que temos falado con xente moi interesante e temos, bueno, pues un pouco enriquecido o discurso e diferentes opinións de todo tipo. Hai quen di con respecto ao galego no Bierzo, hai quen nos insiste en que é galego do Bierzo, non galego no Bierzo, como se fora algo impostado, que moitos pensan que, bueno, que xa están estes galeguistas intentando expandir o seu galego. Contanos un pouco cal é a túa teoría respecto ao galego e ao Bierzo. Bueno, a miña teoría é que non é que sea complicada, ao mesmo tempo é sinxela. É que o galego naceu en un territorio determinado, que non tiña nada que ver coa división administrativa actual, non? Entón, pois, digo, porque a veces tamén no presente perdemos a perspectiva histórica
É dicir, hai, por exemplo, un feito en Galicia que é o Pío Latrocinio, non? Onde nace un pouco a importancia de Santiago, que rouba unhas reliquias a Braga. E entón, bueno, en Portugal, por exemplo, sempre contan este episodio desde un punto de vista portugués, cando Portugal non existía. Entón, nunca entenderán de que vai ese conflito. Pois no galego no Bierzo pasa exactamente algo parecido. É dicir, partese dunha división administrativa actual, pero que non ten nada que ver co pasado, porque o galego naceu en Lago de Garucedo, en el pobo, ao mesmo tempo que naceu en Allariz, en Vigo, en Santiago e en Fisterra. Entón, pois, é tamén patrimonio da provincia de León. É un idioma patrimonio de Castela de León, da provincia de León, e, bueno, e así está reconocido incluso o do Estatuto de Autonomía de Castela de León, só que, bueno, reconoceron-o e despois nunca fixeron nada máis, non? E de todas maneiras, agora hai persoas na provincia de León, e concretamente na Diputación, a Diputación de León ten un organismo que se chama Instituto de Leones de Cultura, que reivindica tamén o galego como patrimonio da provincia de León. E isto é novo, porque claro, hasta ahora, efectivamente, es decir, os políticos de León e a prensa e tal, pues facían ver que o galego era como un idioma que viña de fora, que viña de Galicia, que se quería impoñer no Bierzo, e non é así. Naceu ao mesmo tempo que naceu, xa digo, no resto de Galicia. Por tanto, o galego pues, é un patrimonio berciano, un patrimonio leonés. É moi fácil de entender, o sea, se pode perder a perspectiva actual, claro. E iso implicaría, por exemplo, uns cambios importantes, como por exemplo, que o Bierzo tivera tamén tivera cosas que decir na Radio Academia Galega, aparte de que ten un correspondente, que é Héctor, que é fantástico, pero tamén debería ter unha maior importancia, porque o galego tamén é patrimonio, o sea, non é só de Galicia. Aí creo que Galicia comete un erro, no sentido de que só os galegos, nacidos na raíz administrativa, poden ter algo que decir sobre a lingua galega. Pois non, pois eu creo que é un erro. Sí, bueno. Sí, comentábamos con Héctor Silveiro, algunhas das empresas, dos traballos que se está levando a nivel educativo, a nivel cultural, uns premios, tamén nos falaba sobre uns premios morales, nos que ti tamén estás aí envolvido un pouco na cuestión. Coméntanos cal é a importancia, que son estes premios e cal é a importancia deles con respecto á lingua. Sí, bueno, a importancia é basicamente que moitos rapaces que estudian galego, que andan ao redor de 1.200 chavales, que teñen un mérito tremendo, porque o galego, xa digo, sendo un idioma que é patrimonio como a berciana, sin embargo, é unha materia que está fora do currículum. Casi como se fora unha especie de voluntariado, de unha certa ilegalidade, bueno, é tremendo. E bueno, tamén é darlle un pouco pé ao que se rapaces que estudian galego e teñan algún interés literario, alguna inquedanza, pois que poden escribir. E, bueno, e o que facemos é organizamos unha especie de festa un día, e entón, bueno, eles tamén digamos que acaban asociando o galego que estudian nos colexios e nas escolas, acaban asociando con algo lúdico, como é a festa, que tamén é importante que asocien esa materia con algo lúdico. Participan, Paco, todos os rapaces que estudian galego da comarca ou rapaces que, aínda que non estudien galego, pois tamén simpatizan desde os centros ca cuestión? Bueno, básicamente hai tres categorías. As dúas primeiras que son para nenos pequenos, que é a categoría de dibuixo, que teñen que dibuixar uns versos que escollemos cada ano, versos cada ano son distintos. A segunda categoría é chavales de primaria e de eso, e a terceira categoría é de xente de bacharelato, das escolas de idiomas, ou xente de fora. E, bueno, básicamente participan chavales que estudian galego. Básicamente non, exclusivamente, diríamos. Tamén te encargas, comentábanos fora da antena un pouco do festival do Lago de Carucedo. Sí, faremos un festival o primeiro fin de semana de agosto, que chamamos o Festilago. Non fomos moi ocurrentes no nome, pero bueno, é o que a veces... E nada, eu fago un
xunto con un colega organizamos un festival e, bueno, eu por son galego falante e para min ainda que estamos en territorio dunha zona bueno, con a de Castela de León, pois nada, organizamos o festival moitas veces a actividade son en galego e nunca tivemos ningún problema, ninguén di nada, todos aceptan perfectamente o idioma, non temos ningún problema. Na túa vida diaria, na vida da xente, pois digamos, da túa xente, da xente próxima, veciños e amigos, como é a relación co galego, o seu uso aí no Bierzo, Paco? Que anécdotas ou que historias tes? Pois o uso vai a menos, non nos podemos enganar, vai a menos, se vai a menos no territorio administrativo de Galicia, non vai a menos ali que non ten absolutamente ninguna protección. Aí, cando digo ninguna. É dicir, tú como galego falante no Bierzo non tens absolutamente ningún dereito. Eu non creo que se cumpla a Constitución en zonas como Bierzo, non? Porque cando as persoas que falamos un idioma non temos ningún dereito. Un idioma natural dali, non un idioma que vende fora, un idioma natural dali. E entón, bueno, o uso vai a menos. A verdade é que houve unha especie de recuperación cando foi a época do Xabarín. Cando foi a época do Xabarín e Xinchán, houve unha época de recuperación dos nenos que se notaba, notábase que os chavales escutaban bien a galega e que había un punto de recuperación do idioma, porque eu, ali falo sempre en galego con os galegos falantes e os castelan falantes, e nesa época comigo había unha certa receptividade no idioma da xente que falaba en castelán, que falaba en castelán e eu falaba en galego, e entón vía que había xente que empezaba a falar en galego. Todo eso despois, co paso do tempo, desapareceu o Xabarín, desapareceu o Xinchán, a televisión tivo e ten menos influencia naquela zona do mundo, e aí houve un retroceso, sí. Pero de outra maneira no meu povo nunca tuve ningún problema. Sí, comentábamos tamén contigo antes de facer a chamada que con todo o que nos contas aínda así eres moi optimista. Vamos falar un poquinho de futuro. Cales son eses retos e esas oportunidades ás que se enfrenta o galego do Bierzo? Sí, bueno, eu son optimista porque igual porque me quero, non sei, necesito enganarme a mí mesmo, sabes? Igual é por eso. Pero bueno, tamén hai unha necesidade de ser optimista, non? E bueno, porque non sei, eu, por exemplo, vexo que, xa digo, había xente, o ano pasado, por exemplo, o Pablo Carpintero deu un concerto en galego nun souto que temos ali no meu povo e preguntou se quería que falase en galego ou en castelán e a xente lle dixo todos en galego, porque era o idioma de Pablo e porque non, se todos o entenden perfectamente. Bueno, isto igual hai 20 anos, igual, digamos que non había esa receptividade. Entón, neste momento, hai unha receptividade cara ao galego e non molesta, o cual é un paso importante. Por eso, eu creo que se cambiasen as políticas educativas e culturales, pois é posible que tamén todo mudase a favor. E tamén hai outro factor moi importante, e é que o portugués comeza a ser visto por ali como algo moi próximo ao galego. E viceversa, claro, o galego é próximo ao portugués. Entón tamén é un punto que eu creo que enriquece a receptividade do galego en zonas como Bierzo. Sí, justamente este programa chamase así Galiportus porque busca tender pontes dun ou do outro lado do Miño entre Galicia e Portugal e a lusofonía, e por aí vai un pouco os tiros. Claro. Como se ve justamente agora que comentas a lusofonía, dis que cada vez un pouquiño máis experto, sin embargo, ese aillamento un pouco do histórico do Bierzo aí no medio das montañas, case difícil de conectar con Galicia, fixo que tamén a Portugal estivese tamén moito máis lonxe aínda, non? Efectivamente, claro, sí. Bueno, tamén nos este ano no festival, precisamente, mira tú, que casualidade, dedicamos o festival a África, nos cada ano dedicamos a un mundo, a un país, un continente, un tema, e este ano dedicamos a África e traemos as caboverdianas de Burela. Que ben. Claro. E nada, xa falei con elas e dicen que cantasen en portugués e en crioulo, sin ningún problema. E bueno, non sei, aí tamén houve na zona do Bierzo
e máis Valdeorras houve moitísima migración portuguesa de Trás-os-Montes en concreto. Bueno, normal, porque é a zona de Portugal que cae cerca de Galicia, e como a zona na que había máis traballo, neste caso Valdeorras do Bierzo, por minería, pois houve moita migración portuguesa a esas zonas, que fixo tamén que, bueno, pois que a xente vira Portugal como moito máis próximo. E coincide nesta época, nestes últimos anos, coincide que por Portugal, por deses motivos, causa unha simpatía, non? Unha simpatía en Galicia, simpatía que parece nova, e por eso, como parece nova, habrá que aproveitar este momento fantástico. E, non sei, eu vexo unha maior aproximación que nunca. A nivel de comunicacións, Paco, por certo, falouse moito dunha autovía que conectara Ponferrada con Ourense, e tamén había outro medio proxecto de lanzar pois esa conexión tamén con Braganza. Non sei se estás ao tema aí un pouco da cuestión. Sí, eu na autovía esta de Ponferrada estou radicalmente en contra. Me parece un despropósito absoluto. Unha autovía máis, porque as autovías non son gratuitas, As autovías teñen un coste que é moi altísimo, hai outras prioridades, creo que máis interesantes, depois teñen un coste brutal de mantemento e financiación cada ano, é dicir, por unha autovía de Ponferrada de Ourense hai que pagar cada ano uns cuantos millóns durante moitísimos anos, e esa xente non o quere saber. E despois tamén son un canto a velocidade, un canto a presa, non sei, sempre se conta que países como Suecia ten só unha autovía, e é un país máis rico que Galicia, moitísimo máis rico que Galicia, que ten só unha autovía. En Galicia queremos todos unha autovía á porta de casa. E eu que paso moito por aí, por esa 120, eu non vexo necesidade de unha autovía. Non a vexo. Porque, sobre todo, porque hai unha liña férrea que se pode utilizar moito mellor. Sempre falan da exportación da pizarra. Bueno, pois utilicen a vía férrea para exportar a pizarra e deixen tantos camións. Non sei. E, de todas maneiras, a comunicación neste momento con Portugal é moi rápida. Os rapaces de Ponferrada van ao Porto a bañarse, a Matosinhos, e tardan 3 horas. Tampouco é unha locura. Van aí por Viana do Bolo, caen ali, caen na Gudiña, pillan chaves, xa pillan a autovía portuguesa que leva ao Porto. Sí. É rapidísimo. Non sei, porque se fala do illamento. Sí. Claro. Hai, non sei, Zara chegou a ser unha potencia mundial, o sea, unha das potencias mundiais na esquina do mundo, onde naceu. Esta empresa da Veiga, o da Rei das Mariñeiras, está enchantada, unha empresa que ten decenas de traballadores, ten as redes por toda España e por todo Portugal, e está enchantada. Non hai autovías, non hai tren, e está enchantada. Que a veces tamén, non sei, é un culto coche, exagerado. Sí, desde logo. Moi ben, pois Paco Macías, editor, activista aí da lingua, tamén pois un dos armadanzas do Festilago, bueno, pois colaborador nos Premios Morales, berciano moi comprometido ca lingua, un placer, non sei se tes algo para concluir, algún desexo, algún azo por aí. Bueno, eu aproveitando que este é un programa así de interrelación con Portugal, creo que o galego necesita acompañarse do portugués. Eu non vou entrar en se son linguas distintas, se son a mesma, a mí non me compete. Pero creo que se ten que acompañar. Ten que acompañar moita máis aproximación entre o galego e o portugués, moita máis aproximación cultural, tamén para unha certa supervivencia da cultura galega, necesita tamén da cultura portuguesa, sobre todo da do norte, que é máis próxima, e que, bueno, é unha eiva que ten a cultura galega que é difícil de explicar como é que non se encarou ainda. Nada máis, non diz nada máis. Pois moi ben, Paco, un placer, unha aperta moi grande e ata a próxima. Pois igualmente, vos, un saúdo. Ben, ata aquí as entrevistas cos nosos protagonistas, realizadas, como dicimos, no Bierzo durante a nosa incursión
do outro lado do marco. Disfrutamos moitísimo, agradecemos o seu tempo e recordade que nós estamos en galiportuspodcast@gmail.com. Podernos escoitar en Radio Ariz 107.2 cada sábado de 12 a 1, redifusión ás 10 da noite, luz ás 6 da tarde. Estamos, como non, nas redes, seguídenos, comentádenos o que queirades e tamén escoitádenos cando vos pete en iVoox, en Spotify, en Apple Podcast e en Podgalego. Sobre todo, xa sabedes, non deixedes de cruzar, de atravesar o outro lado. Descubride. Chao, chao. Obrigado.